pan galego con garantías. Un aplauso. Hola, boas tardes. Bueno, eu son Nerea Canto e estou realizando a tesis dentro da cátedra do pan e do cereal. A miña tesis fala sobre, bueno, estuda os cereais autóctonos de Galicia. Eh, a presentación de hoxe tituleina Pan galego con garantías. Como todos sabedes, os cereais son alimentos básicos na alimentación humana, non só na humana, sino tamén na, na animal. En Galicia existen numerosas referencias de que se cultivaban eh, cereais, como poden ser o trigo, dende hai xa millóns de séculos. Eh, mostra disto son os restos que se atoparon de trigo eh, no castro de Cameixa que datan de antes do século IV antes de Cristo. As variedades que se cultivaban eran variedades autóctonas. Estas foronse deixando de cultivar debido á entrada de variedades comerciais, que eran moito máis productivas. En Galicia só hai dúas variedades de trigo registradas e seleccionadas. Estas son as variedades cabeiro e callobre. Pero que ventaxa nos proporciona eh, as variedades autóctonas? Pois, en canto á planta, estas son máis resistentes á propagación de patóxenos ou enfermedades. Ademais, están mellor adaptadas ao clima, ao solo, polo tanto, mellor adaptadas ao medio. Eh, son unha fonte de, de conservación da biodiversidade, e... Eh, A nivel, outro, Eh factor importante é que se se cultivan eh cultivos autóctonos recuperamos terras que están abandonadas. Eh o que fai que tamén se preveñan incendios porque o cultivo de, por exemplo, trigo sirven como cortafuegos eh e palían o a preveñen os os incendios. É un dato moi importante é que o cultivo de de terras como eh trigo autóctono ou millo autóctono desenvolven esa zona tanto local como regionalmente, palía o abandono do rural galego. Existe unha gran demanda de, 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 de trigo galego e esta viuse incrementada coa entrada en vigor da IXP pan galego. Acaba fai ahora un ano que entrou en vigor e vamos a explicar como se elabora o, o pan como o, o Real Decreto 308 do ano 2019 define que o pan común solo leva catro ingredientes primeiro a fariña, a auga, pode ser engadir sal ou non e a maiores a masa, a, a masa está fermentada ou ben con lévedo ou con masa nai, ou as dúas a vez e, o, o, a guía básica da, da IXP pan galego Primeiro, dinos que temos que amasar estes, estes ingredientes. Un dato moi importante é que, como mínimo, ten que levar o 25% de fariña autóctona cultivada aquí, en Galicia. A continuación, esta masa eh, deixase fermentar, que, como mínimo, ten que ser durante unha hora. Divídese a masa en bolas, o que se denomina división ou boleado, eh, e podese deixar repousar. A continuación, dáselle forma. A IXP falanos de catro formas. Pode ser unha rosca, unha barra, unha torta ou unha bola. E tamén podemos eh, deixala que, que fermente. Un pan da IXP, como mínimo, vai levar tres horas de, de fermentación. E finalmente, pasas a cocción. A IXP pan galego é un instrumento que nos dá, que lle vai dar valor engadido a un produto tan Característico é tradicional como é o pan en Galicia. Somos os galegos os, os que máis pan consumimos en toda a España. Dalle eh, garante a, a calidade dun produto artesanal e a maiores un, un factor moi importante é que trata de evitar eh, fraudes. Eh, un dos fraudes que estamos a ver que se están a cometer é que non se eh, usa fariña autóctona entre os seus ingredientes. Polo tanto, vimos necesario un sistema de rastrexabilidade que, que garanta que o pan sí que leva eh, fariña autóctona. Polo tanto, na miña tesis de doutoramento, ademais de de estudar eh, o facer análisis físico-químicos e nutricionais dos panes e das fariñas, estamos a, A, analiza, a, a, conseguir un análisis de restraxabilidade. Est, estudiámoslo mediante tre, eh, tres formas. A primeira sería a análisis xenética, a segunda mediante a análisis microscópica e a terceira mediante a análisis sensorial. A, agora mesmo, gracias á análisis xenética, somos capaces de saber se si un pan leva fariña autóctona ou non. Eh, que variedade eh, leva? Pois ben cabeiro, ben callobre, E, a maiores en que proporción está estas variedades. En canto a análisis microscópica, que é unha técnica máis barata que, que a anterior, podemos determinar se unha fariña é de cabeiro ou non, en que proporción leva cabeiro, se o leva. E finalmente, en canto a análisis sensorial, primeiro definir que é a análisis sensorial. Esta é unha ciencia que evalúa un produto mediante os sentidos eh, si estamos nun, nunha cata ou simplemente se a nos nos presentan un, un produto, unha mostra, como é neste caso o pan, nos o primeiro que facemos é tomar contacto, é dicir, eh, olímolo, masticámolo e a continuación elaboramos e interpretamos eh, esta sensación. E hai dúas formas de comunicar a eh, esta sensación. Ben pode ser todos nós, a non ser que na sala ou por Youtube haxa unha xente entrenada, vamos a dicir se si un pan nos gusta, preferimos un pan ou outro, pero nos na actualidade estamos a traballar con paneles de cata entrenados. Na cátedra do pan e do cereal te, eh, temos eh, persoas que están eh, adestradas neste ámbito, Eles non nos van a dicir se lles gusta un pan ou non, sino que son como uns equipos de laboratorio que analizan o pan. Por exemplo, o carácter crocante dun pan, pois pues, marcan un 3,8 ou un 2 no color da, da miga. Polo tanto, aquí vemos un perfil sensorial é un resultado dunha cata que fixemos. Nel eh, mostranse os atributos que definen un pan, como pode ser o, o color da codia, a uniformidade dos alvéolos os alvéolos son os socos que teñen o, os panes o sabor amargo etc Nel representamos unha barra industrial frente a unha barra da IP pan galego Como podemos ver, eh, o aroma a trigo ou a persistencia é menor nunha barra industrial, por exemplo, por exemplo, a barra industrial ten o alveolado máis uniforme e estes alveolos son moito máis pequenos que nunha barra da, da IXP. En cambio, unha barra da IXP ten a dureza da codia superior como o carácter crocante ou a esponxosidade da, da miga. E con isto remato a miña presentación e só quero eh que vos quededes co que debemos poñer eh o pan galego no sitio que merece, porque non todos os panes son iguais. E gracias. Aplausos.